Ola, hoxe estamos aquí con meu avó Francisco e voulle facer unha entrevista sobre a súa horta, a horta da casa. A primeira pregunta que te teño é que alimentos plantades na horta? Vale, netiña, mira, vouche explicar. Primeiramente pomos as pataquiñas, as patacas que quedan para todo o ano. Despois, a partir do 15 de maio, pomos os pementos de padrón, os tomates, o pemento que se chama do Imbra, pomos tamén as cebolas para todo o ano. Pomos tamén a remolacha de mesa. Plantamos unhas xudías, suelen ser baixas ou altas. E despois tamén pomos unha berza que lle chamamos a berza blanca, que quedará para todo o inverno para facer os cocidos. E cando recolledes cada produto? As patacas suelen recollerse no mes de setembro. Despois, os tomates e os pementos de padrón e os do Imbra vanse collendo según están maduros para o mes de agosto para facer as ensaladas e irlos comendo. A remolacha de mesa esperamos un pouco máis tarde porque ten que criarse ben. E despois, as xudías tamén se recollen para irlas comendo no verano e a berza queda para o inverno. Hai algunha época do ano en que a horta quede sen ningún produto? Normalmente a partir de noviembre debía quedar totalmente libre, pero a berza blanca queda porque esa suele usarse para facer os cocidos durante enero, febreiro e marzo, así. Cal é o produto da horta que máis empregades na cociña? O que máis empregamos na cociña, pois hai algunhas cousas, por exemplo, a pataca. A pataca entra no cocido de garbanzos, carfabas, para facer unha boa tortilla, o tomate para facer unha boa ensalada, a lechuga tamén, bueno, e pouco máis. Que pratos cociñades que leven produtos da horta? Como? Repíteme outra vez. Que pratos cociñades que leven os produtos da horta? Cociñamos o cocido de garbanzos, a fabada, facemos a tortilla, e nada máis. A ensalada tamén se pode facer, ensalada de tomate con ensalada, e incluso a abuelita suele facer tamén a xudía con xamón picadillo, que está moi boas, en fin. E con que vexetais facedes conservas? Conservas solamente suele facer a abuelita o tomate, salsa de tomate, que tamén a fai, por cierto, dá bastante traballo para tela durante o ano, tomate. Bueno, pois eso ha sido todo, moitas grazas e adeus! Adiós, tenetiña, que teñas suerte cos exámenes.